se queren compostar na casa, o proceso é moi sinxelo, prácticamente se fai solo, simplemente hai que ter unhas cousiñas en conta. Primeiro, a ubicación do composteiro, sería ideal telo nunha zona onde houbera un poquinho de sombra e sempre sobre un chan que fora pois terra, non o poñan sobre cemento porque sempre hai algo de líquidos que percolan por debaixo. Despois tamén é importante, como nos composteiros comunitarios, que tiren os residuos obviamente sen a bolsa, pero na casa tamén se pode botar de todo, se pode botar froita, verdura, peixe, carne, todo que se pode botar no comunitario se pode compostar tamén na casa. Na casa tamén é importante botar estructurante, que pode ser pois restos de follas que teñas pola finca, pode ser madeira triturada. Hai bastante posibilidades dentro dunha casa particular de utilizar estruturante. Despois tamén hai que ter de vez en cando en conta que hai que remexer, non é preciso remexer tan a fondo como nos comunitarios, porque aquí hai moitísimas aportacións, pero na casa de vez en cando pois habería que remexer un pouquiño. E controlar pois que non se nos seque tamén, botarlle un pouquiño de auga de vez en cando, e controlar que non teñamos así demasiada bichería, que seña, pois se tes moitísimas moscas, pois habería que mirar, por exemplo, que igual deixaches os restos en tapar e por eso te acudiron as moscas, pero se solucionaría moi facilmente. Entón, facendo esas cousas, pois nas casas solemos tardar sobre mínimo 6-8 meses en ter o resultado do compost, simplemente teríamos que retirar o material que temos por debaixo, que sería o que está máis feito, e xa teríamos un compost de excelente calidade tamén na casa.